Bueno, pois a figura de Fraga é unha figura políticamente controvertida, non? É unha figura que ostentou cargos de responsabilidade, hai cargos de primeira liña nun réxime dictatorial como de Franco. Nesa etapa de ministro de Franco, pois tivo actuacións, ou se se lembran algún xornal, os lembra algún analista, están lembrados tamén por moitos historiadores. Eu lembro o libro A Memoria Insumisa de Nicolás Sartorius e dun de Otero, non? Dun xornalista tamén galego de Baiona, onde falan, bueno, pois de como Fraga xustificou o asustizamento de Grimau, de como, en fin, tivo un papel moi destacado como ministro de Propaganda e Información na censura franquista, na xustificación, non, de bueno, pois de moitos de moitas actuacións dese réxime. É certo que despois xogou o papel que xogou na transición e foi presidente de Galiza cando viu que na política española pois non tiña moito que facer. Esa é a trayectoria de Manuel Fraga Iribarne. Nos, xa digo, desde as grandes diferenzas políticas que sempre mantivemos con él, tamén recoñecemos que foi presidente de Galiza durante 16 anos porque obtivo un voto mayoritario, non, dos galegos e das galegas, pero volvo a repetir, ose, aparte de, en fin, semblanzas políticas e lembranzas do que é a súa trayectoria política, que para nós é esta, bueno, eu creo que é o momento de enviar pois unha mensaxe de solidaridade, unha mensaxe de condolencia aos seus familiares e ao seu partido. Bueno, eu creo que Fraga, hoxe tamén hai moitos moitas notas necrolóxicas, non? Moitos obituarios que así o recollen, decía Peces Barba, era un gran patriota español, é dicir, el sempre foi un home de Estado e, por tanto, os que temos un proxecto, unha idea distinta do papel que debe xogar Galiza, os que entendemos que o pobo galego ten dereito a decidir libremente, sen ningún tipo de imposición, que quere ser, pois, en fin, Fraga non foi precisamente un aliado, non?